logo das mareas do tempo, da música perdéndose das xeracións, dos silencios de vixilia e esperanza nos que foron soñados. Aquí están, erguéndose como corpos invictos, como arquitecturas abastadas de esplendor, como animais que fuxiron das sombras e do enmudecer dos días. Aquí están, tremendo aínda, cheos de vida, facendo agromar o perpetuo latexo da beleza, o amor que foi escrito entre esas notas. Son eles, os órganos do país galego, son eles, o alento fondo diso que regresa e nos acolle. O órgano. Un instrumento que permanece como un primitivo ser aletargado no alto dos templos. Ao espertar, recoñecemos de inmediato o seu son. Unhas veces suave, outras potente, maxestoso ou humilde, extravertido ou meditativo. Cando volve ao seu sono aínda vibra en noso aire o seu vento rotundo. Non é doado confundilo cando soa ou cando descansa, mais que foi e que é destes instrumentos na nosa terra, en Galicia? Das persoas que os tocaron, dos artífices que os fixeron. Quedan aínda moitos instrumentos, seguen a usarse. Foi Galicia terra de organistas e de organeiros. Houbo que traelos de fora ou, polo contrario, foron tamén instrumentos viaxeiros, emigrantes. Que foi? Que é que pode ser deste rico patrimonio que, entre nós, semella permanecer aínda oculto? Cal foi o seu pasado e cal é o seu presente? Cal pode ou debería ser o seu futuro? Podería contestar a galega, dicindo depende. Alégrame e son positivo no sentido de que as últimas décadas fíxose unha labor importante tanto de catalogación como de restauración. Empezou a poñerse en valor o gran patrimonio histórico que temos dos órganos. Eu penso un pouco o pistoletazo de salida nos anos 70 con esta xoia que temos aquí no mosteiro de Benedictino de San Pallo. E pouco a pouco pois foise reactivando e creando pouquiño a pouco unha sensibilidade cara ao mundo do órgano. Pouco a pouco imos sabendo máis sobre os órganos de Galicia, acumulando datos históricos sobre eles, datos tamén organolóxicos, coñecendo o seu estado. Os órganos estaban sempre aí, a xente ás veces sabía sobre eles, pero faltaba moita información no estado no que se atopan. As eivas que temos, pois o mundo do órgano falta digamos que non está profesionalizado, os públicos van crecendo pouco a pouco, pero incluso en institucións non hai unha sensibilidade polo que significa o órgano. Eu poño de exemplo a Fundación Barrié, que ten un fantástico instrumento
arrinconado na súa sede para que non se vexa. Tamén no mundo eclesiástico pois non sempre se atopan as sensibilidades, a pesar de que eu creo, comparando o panorama actual co de hai 40, 50 anos, si mellorouse moito. En xeral, en Galicia se fixeron algúns esforzos pola restauración dos órganos históricos galegos, pero non demasiados. Hai excepcións, como a cidade de Santiago de Compostela, onde, bueno, pues nas últimas décadas sí que se fixo un esforzo importante por restaurar importantes órganos, o órgano de Santa Clara, o órgano de Ánimas, o órgano de San Paio, o órgano da Universidade. En fin, temos moitos exemplos na cidade de Compostela, pero non aconteceu así noutras cidades e noutras vilas galegas onde o patrimonio, no caso de que siga existindo, en moitos casos perdeuse, pois sigue moi deteriorado. Houbo investigacións no pasado, case temos que falar de hai un século, sobre os instrumentos, sobre os organeiros e algo sobre os organistas. Xa máis recentemente, hai 10 anos, xa máis de 10 anos, fíxose unha catalogación dos órganos en Galicia que quedou a medio facer, catalogaronse as dioceses de Ourense, de Lugo e a de Mondoñedo en Ferrol. Por outra banda, tamén se editou un catálogo dos órganos da diocese de Santiago. Bueno, só nos queda por saber un pouco dos de Tui, aínda que hai bastantes menos instrumentos e máis ou menos sabemos cales son e un pouco o estado no que se atopan. O sea que, digamos que hoxe en día temos unha visión pois bastante, unha panorámica, bastante completa, aínda que, por suposto, falta moito por afondar nos instrumentos singulares. Falamos con Andrés Cea, organista, investigador, experto no órgano ibérico e profesor no Conservatorio de Sevilla. Bueno, el conocimiento que tenemos del órgano galego, yo diría que es muy reducido. Esto sale con bastante evidencia en la última publicación de Louis Jambou, el Diccionario de Constructores de Órganos en España, donde ofrece un mapa del conocimiento de los órganos en diferentes regiones españolas, y Galicia está marcada en rojo como de las menos conocidas. Eu acho que, para o público geral, salvo a imagem dos órgãos da catedral, os órgãos da Galiza são muito desconhecidos, embora haja exemplares de altíssima qualidade, e eu diria mesmo excepcionais, como, por exemplo, o órgão de Santa Clara em Santiago, o órgão da Universidade de Santiago de Compostela, o órgão de Iria Flávia, enfim. Há uma série de instrumentos de extrema qualidade e que mereciam ser mais conhecidos fora do contexto galego. Pues lamentablemente hay un enorme desconocimiento del patrimonio organístico gallego. No únicamente en el público en general, que por supuesto, sino incluso en los especialistas. Son muy pocos los que tienen realmente una buena información sobre la historia de los órganos y los órganos conservados en Galicia. Incluso en publicaciones especializadas, prácticamente siempre los órganos de Galicia no aparecen. Es una laguna enorme que se ha de superar.
Trabajo en Galicia desde hace más de 25 años y tengo la percepción de que sí que hay una mayor sensibilidad por el mundo del órgano. Hay afortunadamente iniciativas de conciertos y otras iniciativas divulgativas que dan a conocer el mundo del órgano. No obstante, creo que dentro del panorama general todavía no hay un conocimiento de la riqueza y de la importancia que el patrimonio organístico ha tenido y tiene en Galicia. Para saber máis do que albiscamos ser un rico pasado en boa medida aínda oculto, hai que iniciar un paciente traballo de procura apoiándonos no de algúns pioneiros que prestaron atención a este patrimonio. Viaxar coa ollada curiosa e atenta ata os lugares onde aínda fican instrumentos. Achegarnos a eles, examinalos con detemento na procura do que aínda poden contar da súa historia, da súa orixe, e ir redescubrindo así importantes pezas da nosa cultura. Hai que investigar tamén en arquivos e bibliotecas nos que aínda resta por desvelar moita información e dos que tantas cousas podemos aprender sobre os órganos e os organeiros do pasado, como, por exemplo, nos valiosos volumes atesourados na Biblioteca Xeral da Universidade de Santiago. Pois aquí tamén no Musurge Universalis do xesuíta alemán Athanasius Kircher, que era un polígrafo que escribiu sobre as máis variadas temáticas, pero na música en particular adicoulle bastante dos seus traballos. Este é un dos máis salientables, que de 1650. Temos aquí nesta parte algúns dos... tamén unha parte moi interesante dedicada ao órgano, desde como se construen os tubos, das proporcións, porque as proporcións matemáticas dos tubos, as longitudes, o diámetro, o tamaño da boca é algo que ten importancia clave no son do instrumento. Bueno, el que era un matemático máis que brillante, pois lle dedica tamén bastante tempo a isto, con todos estes preciosos grabados, pero nesta parte tamén nos atopamos unha cousa como máis práctica, que é a descripción do instrumento, digamos, condensado aquí nesta lámina, pois temos a súa parte interior, os secretos, a fachada dun órgano, pois un estilo así como renacentista, moi italiano. Os arquivos galegos son outra fonte infinita de documentos, gran parte deles aínda por descubrir e explorar. Nas nosas catedrais, nos arquivos diocesanos, parroquiais e universitarios, e mesmo nos privados, está a esperarnos boa parte da historia dos nosos órganos, os seus organistas e organeiros. E, por suposto, os intérpretes, aqueles que estiveron diante do teclado dos órganos, que tamén imos redescubrindo unha parte da nosa historia moi olvidada, non? Uns músicos que tiñan un papel destacadísimo, eran músicos moi importantes nas catedrais, despois do mestre de capela era a máxima figura. Por suposto, se había esa cantidade de órganos, constructores de órganos, había tamén moitos organistas en Galicia. Imos descubrindo máis sobre eles,
Eu, en particular, pois, teño unha pequena base de datos e teño censados cerca de 500 organistas desde o século XVI, aínda que realmente empezan moito antes xa, non? Temos datos sobre organistas na Idade Media mesmo, na Catedral de Santiago, de Ourense. Bueno, a lista que chega pois, hasta o século XX, non? Porque os órganos non deixaron de funcionar, foi hasta aí moi pouco, en termos relativos, que deixaron de soar e con eso desapareceron boa parte dos nosos organistas. É importante facer unha investigación sobre o pasado dos órganos, a historia dos órganos, dos seus construtores, das persoas que os tocaron, e tamén, de cara ao presente, é importante continuar coa labor de sensibilización de cara aos valores que encerran estos instrumentos. E para iso son importantísimos, pois, evidentemente, ciclos de concertos e actividades de achegamento aos valores deste patrimonio. A pesar da riqueza inmensa que imos descubrindo e do moito que estamos a aprender, o paso do tempo e o desleixo deterioran irreversiblemente un patrimonio único. O estado do patrimonio organístico galego non é bo, é bastante malo. Por unha banda, perdeuse un gran número de bens, por moi diferentes motivos ao longo da historia, pero, por outra banda, o que se conserva, pois consérvase nun estado moi deteriorado e, bueno, hai unha situación de absoluto abandono en moitos dos casos. O patrimonio organístico galego poderíamos dicir que é, bueno, dun nivel moi alto, pero non goza de boa saúde, por dicilo de alguna maneira, non? Son poucos os órganos que se utilizan habitualmente en igrexas, en outros lugares. Por iso que creo que deben converxer moitas institucións para levar a cabo tarefas de restauración, de reconstrucción, mantemento, para que os instrumentos que hoxe están mudos poidan soar tanto nas liturxias como nos concertos, que sirvan tamén para unha divulgación dun patrimonio que temos e que está un pouco olvidado. Cando comezamos os traballos de catalogación do patrimonio organístico galego alá polo ano 2007, 2008, constatamos a idea de que ese patrimonio era un conxunto de bens prácticamente inservibles, estaban moitos nun estado xa moi deteriorado e, polo tanto, xa non servían como instrumentos musicais e non había unha noción nin da súa utilidade nin da súa valía. Prácticamente se pode dicir que a idea que se tiña deses órganos era que eran trastos vellos cos que se podía tirar. E así aconteceu. Dende a Archidiocese de Santiago de Compostela vimos moi necesario facer un inventario do patrimonio organístico que hai na nosa diocese de Santiago. Por iso, pois, fixemos esa tarefa de visitar todos os órganos da diocese e, bueno, tomar datos de en que estado estaban as medidas, todos os elementos que funcionaban, os que non, para facernos unha idea do estado do noso patrimonio organístico. Creo que apróbase, pero con un suficiente. Galicia e os seus órganos. Un rico universo de instrumentos, constructores e intérpretes sobre o que imos sabendo cada vez máis. E do que, canto máis sabemos, máis curiosidade e interese xera en nós e fora da nosa terra.